Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos no tempo de información na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe, pois que é martes, día 1 de abril, no que llesimos a falar de novo do Colexio O Cruce. En este caso escoitaremos unha mensaxe do grupo do goberno municipal apoiando pois en este caso a todos os pais e alumnos que reivindican o arranxo íntegro do colexio. Falaremos deso como da Escola Infantil Os Pillavans, que está en fase de renovación de plaza ou de novas plazas. Tamén queda algunha plaza aínda, pois alguén quere ir á excursión a Salou, que será no mes de maio. Falaremos da exposición 150 anos da chegada do ferrocarril galego, que se pode ver en este caso na Biblioteca Municipal de Cerceda. Falaremos de sábados de baile. Este sábado que ven hai unha nova edición. Tamén están a tempo de solicitar a recollida de plástico agrícola e este xoves se presenta a cuarta edición da Poseidon Race. Se celebrará o 31 de maio e xa anticipamos que son máis de 800 os inscritos a día de hoxe. Falaremos da ITV de Turismos, que vai a estar aquí en Cerceda a finais deste mes, e tamén do envellecemento activo, esta actividade que se está levando a cabo. Nos deportes falaremos de salvamento acuático deportivo, porque fai 2 fins de semana o Concello de Cerceda organizou a segunda Copa de Salvamento, Campeonato de Salvamento Deportivo na piscina municipal. Saberemos como foi. E, por último, en canto ao tempo, as previsións para a xornada de mañán son de que haberá un aumento de nubosidade e as temperaturas manterán valores suaves. Como decíamos, na xornada de onte, a comunidade educativa, pais, veciños, alumnos, representantes políticos de todas as cores se manifestaron diante do Colexio Cruce para pedir á Xunta a reforma total do centro, que xa se ven solicitando dende fai máis de 10 anos ante o deterioro do edificio escolar, un edificio que ten máis de 50 anos. Unhas 500 persoas se concentraron arropados por pancartas e coreando consignas reivindicativas. Tamén se sumou o AMPA do colexio con unha concentración xeral pacífica e dende AMPA manifestaron a súa intención de seguir pelexando polo arranxo integral do colexio que antes da chegada da borrasca Martiño xa presentaba carencias estruturais importantes que provocaba humedades chegando a chover dentro de algunha aula. Tamén alegan falta de aulas, máis espacio, falta de profesorado, ampliación do comedor, etc. Consideran dende o AMPA do centro que se está en un estado de abandono por parte da Consellería. Xa no ano 2019 a Xunta comprometeu a reforma integral de xeito verbal a través de Indalecio Cabana, xefe provincial de Educación, e siguen esperando. Xa foron citados tamén a unha reunión coa Consellería. Actualmente sigue habendo 11 aulas reubicadas en espacios facilitados polo Concello. Nestes intres, as obras de sustitución da reparación da cuberta se están levando a cabo a bo ritmo. Os manifestantes pedían, en este caso, que a reparación do cruce fora integral, non só da cuberta, sino integral e aproveitando para, evidentemente, reparar os desperfectos que ten co tempo, ca idade, este centro. E tamén na xornada de onte, dende o Concello, dende o Grupo do Goberno, a través do alcalde, pois tamén quería facer unha manifestación pública sobre a súa postura. Hoxe estamos aquí, despois de formar parte da concentración que houbo diante do CPI O Cruce, que é unha reivindicación lexítima e necesaria por parte das nais e dos pais dos escolares que están neste momento cruzando no noso colexio público de Cerceda. Facémolo coa convicción, ademais, de que o Concello de Cerceda estivo onde tiña que estar dende un primeiro momento, dende o minuto 1 desta crise, colaborando institucionalmente, poñendo a disposición de educación aulas, tanto no centro cívico como no auditorio, como na Biblioteca Municipal, e cedendo tamén o polideportivo para todas as cuestións da operatividade que foran necesarias. Agora ben, o feito que estamos vivindo en Cerceda evidencia
que en Galicia non se están facendo ben as cousas en educación. É sintomático, porque ademais estáse dando unha visión de normalidade que para nada coincide co que está pasando, e así a ven as nais e os pais e moitos docentes que ademais debido a iso houbo a convocatoria que hoxe acabamos de vivir. Chegamos a tal punto que a postura de educación por parte da Xunta de Galicia aquí en Cerceda xa non a defende ninguén. Pero iso é absolutamente comprensible porque é totalmente indefendible. A demanda clara é que haxa unha reforma estrutural no colexio do CPI o Cruce que non se basee en parches e ademais que sexa rápida, que sexa urxente. Non só importa o que, senón que tamén importa o cando. E nesa necesaria reivindicación imos seguir estando ao lado da xente, por suposto, e dentro do punto de vista institucional, colaborando en todo o que sexa necesario para mirar pola educación das nosas nenas e dos nosos nenos, como ben xustifican os máis de 400.000 euros consignados na materia no último curso. Pois imos a cambiar de tema, aínda que seguimos co tema escolar, porque a Escola Infantil Os Pillavans de Cerceda ten aberto o plazo ata o próximo 15 deste mes, ata o 15 de abril está aberto o plazo para todos aqueles que queren renovar as plazas que xa teñen ou para aqueles que queren acadar plazas novas podan solicitalo. Para elo, teñen a documentación, poden atopala no rexistro do Concello ou na sede electrónica, na web municipal www.cerceda.org. Esa documentación, despois, teñen que presentala ou ben tamén a través da sede electrónica do Concello, a través do rexistro xeral na planta baixa ou a través dos servicios sociais do Concello, un Concello de Cerceda que sacou fai 2 semanas a licitación e a ampliación da escola infantil, unha actuación que permitirá mellorar a capacidade cun orzamento de 151.000 euros e no que se vai principalmente a facer unha nova aula de 70 metros cadrados destinada ao grupo de idade de 1 a 2 anos. Outro tema, a excursión a Cataluña que organiza o Concello no mes de maio aínda ten algunha praza libre porque houbo xente a última hora que se deu de baixa, así que se alguén quere ir a esta excursión que sepa que será no mes de maio, do día 8 ao 12 de maio, unha viaxe que incluye unha visita a Barcelona, ao Parque Nacional do Delta do Ebro, a Tarragona, a Miravet ou a Reus. O precio é de 600 euros por persoa. Este prezo incluye o autocar ata o aeroporto, o avión, a pensión completa, un cruceiro polo Delta do Ebro, guías turísticos, 4 noites de hotel de 4 estrelas e entrada ao Parque Güell. Se alguén quere cubrir algunha desas plazas que quedan libres, teñen que facelo a través dos servicios sociais. Poden chamar, se queren, tamén o 981 68 60 68. A sala de exposición Xosé Neira Vilas na Biblioteca Municipal de Cerceda, no campo da Feira, está unha exposición chamada 150 anos da chegada do ferrocarril galego. Estará ata o día 28 deste mes de abril na sala de exposicións Xosé Neira Vilas na Biblioteca Municipal. Se pode contemplar esta exposición sobre o ferrocarril galego, 150 anos da chegada a Galicia. Un acto donde se presentou unha exposición que se presentou o pasado venres ca presencia do alcalde e tamén o comisario da mostra, Carlos Avellán. En este caso, esta exposición poderán vela, insistimos, de luns a venres de 3 da tarde a 8 e os sábados pola mañán de 10 a 1 ata que finalice a exposición que será a finais deste mes. Este sábado que ven hai unha nova edición de Sábados de Baile. Se trata de unha actividade que o Concello pon a disposición de todos os veciños e usuarios dos locais sociais para que disfruten de música e de baile. Este sábado, día 5 de abril, dende as 7 da tarde ata 10 da noite, no edificio do Museo do Moucho, haberá unha nova edición de Sábados de Baile. Recordamos tamén que o próximo mércores día 9, é dicir, o mércores da semana que ven, haberá unha nova recollida de plástico agrícola que oferta o Concello de Cerceda de xeito gratuito ás diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do Concello que queran utilizar este servicio. Para poder solicitalo, pois teñen que chamar previamente o teléfono de Medio Ambiente do Concello, que é o 881 04 67 76,
para solicitar o servicio, indicando a cantidad de recoller e os datos do punto de recollida. O plástico que debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión, que ten grúa, e tamén debe estar limpo, sin residuos e atado en fardos. Este próximo xoves, día 3, se presenta a cuarta edición da proba deportiva Poseidon Race, que vai a celebrarse en Cerceda o día 31 de maio de novo no recinto do Parque Acuático. Decir que xa abriu no mes de novembro a inscripción e a día de hoxe xa son máis de 800 as persoas anotadas. Poden seguir facendo en ccnorte.com. Por exemplo, nas categorías élite ou starter xa casi non quedan prazas. Na primeira proba, no ano 2022, foron uns 500 os inscritos e a día de hoxe, na cuarta edición, xa se duplica esa cantidade, xa que o ano pasado foron prácticamente 1000 os que disfrutaron desta proba de obstáculos, que está sendo xa un referente a nivel nacional, con atletas, con deportistas do mellor do panorama español, con campeóns de España, pero tamén xa se están sumando dende outros puntos de Europa ou incluso fora de Europa. Este xoves, día 3 de abril, a 1:30, se presenta a cuarta edición da Poseidon Race. Falamos da ITV de turismos, porque se vostede está pendente de pasar a ITV do seu coche, que sepa que xa pode pedir cita para Cerceda. A Unidade Móvil de Inspección Técnica de Turismos vai a estar no Concello de Cerceda dende o día 30 deste mes ao día 6 do mes que ven, na entrada do Parque Acuático, na parte superior. O horario de atención será pola mañán de 9 a 1:30 e pola tarde de 3:15 a 6. O servicio préstase en horario de mañán e de tarde todos os días agás o día 6. Para solicitar cita, a cita previa teñen que facelo a través do teléfono 981 92 80 80 ou, se queren, a través da súa páxina web www.sicitv.com no apartado de cita previa. O Departamento de Benestar do Concello de Cerceda sigue insistindo na actividade en forma corpo e mente, ou tamén chamada envellecemento activo, que actualmente se está levando a cabo nos locais sociais de Rodís, da Silva, no de Queixas, no de Meirama, no da Baixa, e no Piñeiro, e tamén no de Cerceda. Unha actividade que ten un coste gratuito e de balde, máis que recomendable para as persoas maiores, donde poden realizar actividades para, en este caso, practicar a memoria, para adestrar a memoria, e tamén facer ximnasia de mantemento básico para manter a mobilidade. Decir que se alguén quere sumarse, pois pode facelo anotándose no Concello, na planta baixa, ou achegándose ao local social máis preto do seu domicilio, donde se está impartindo xa esta actividade gratuita. Xa nos deportes, pois hoxe íbamos a falar de un campeonato que tivo lugar na piscina municipal de Cerceda. Falamos de salvamento acuático deportivo, porque o Concello de Cerceda organizou na piscina municipal fai 2 sábados a segunda edición do Trofeo de Salvamento e Socorrismo Concello de Cerceda. Unha magnífica xornada de convivencia entre equipos de toda a comarca, como, ademais do clube local de natación de Cerceda, chegaron outros clubes de Santa Comba, da Laracha, de Carballo, etc. Unha xornada, insistimos, de convivencia, dende alevíns, infantís, cadetes e deportistas seniors. Participaron en total unhas 160 persoas entre as distintas probas que se levaron a cabo pola mañán e pola tarde, superando a cifra do ano pasado. As instalacións da piscina climatizada de Cerceda quedan pequenas ante a cantidad de afluencia de público que ven a disfrutar deste campeonato, ben organizado, insistimos, polo Concello de Cerceda en colaboración co Clube Natación Cercedense. En Cerceda, ademais, na proba se batiron dous récords galegos. Na entrega de medallas participaron o concelleiro de Deportes Óscar Golán,
tamén o concelleiro de Medio Ambiente, Suso Rama, e por parte do Clube Natación Cerceda, tanto Inés como Patricia. Por tanto, felicidades ao Concello e ao Clube Natación polo éxito neste segundo campeonato de Salamento que acolleu a piscina climatizada de Cerceda. Pois o tempo para mañán mércores é que as baixas presións situadas ao oeste da Península Ibérica van a inestabilizar a atmósfera. Con isto mañán teremos néboas en comarcas do interior, irán deixando pasos a ceus con nubosidade de tipo medio e alto que co paso do día irán crecendo nubes de evolución que poden deixar chubascos localmente treboentos en zonas de montaña. As temperaturas van a sufrir un lixeiro descenso e os ventos soprarán de compoñente leste frouxos con intervalos moderados en terra e tamén fortes no mar. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio, onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Iris, na redacción en que nos falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.